O Concello de Lousame está a investir un total de 33.600 euros na mellora dos accesos á aldea de pousada dende San Unhas obras que incluen a reparación dun muro de 30 metros de longitude que se fará sobre a base do outro muro preexistente na zona, xusto a carón da estrada Boironoia. Así mesmo, o Concello de Lousame reparará as fochancas ao longo dos 200 metros de traxecto. A alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, indica que as obras supoñen unha importante mellora para os veciños e veciñas da zona. Ahora mesmo estamos realizando, millorando e ampliando o acceso, un dos accesos á aldea de Pousada, dende o Sanguiñal e ensanchando e pavimentando de novo. Era un acceso que era moi dificultoso acceder pois, con ambulancia que tiña problemas e así o denunciou en varias ocasións e estamos mellorando ese acceso para eh, a calidad de, viña dos, de vida dos veciños desa zona. Teresa explica, ademais, a actuación que se está levando a cabo na carretera dende de Berrimes a Taldea Grande e que permitirá mellorar a seguridade vial. Acabe resaltar a actuación que xa estaba dende o mes de marzo aprobada que é da Diputación, na carretera que vai ata dende Porto Bravo, dende Berrimes, ata a Aldea Grande, atuouse na zona das rotondas, mellorando e tamén eh, eh, subsanando o problema que había de desnivel na, no cruce entre a que vende Porto Bravo e a que vende Berrimes. Xusanouse ese desnivel e se realizaron as isletas para favorecer a seguridade vial e mellorar así o tránsito. En vindeiras actuacións a Diputación pois, continuará votando aglo, aglomerado en, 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 na zona que vai dende ese cruce de Marracín ata a Aldea Grande. Outra das actuacións está a ser na carretera Noia Boiro pois tamén actuaron na carretera Noia Boiro, pois na zona de, de Merelle e Tallara, eh, ensanchando, facendo un trozo da cela dali nun ensanche que se fixo en eh, Merelle e pintando toda a zona, dándolle pois unha, un riego a, a, a toda esa zona para mellorar eh, o pavimento. Estas obras están incluídas nun proxecto conxunto coa reparación do camiño entre Zaramagoso e o límite do Concello de Boiro e están financiadas a través do Plan de Aforro e Investimento PAI 2015 da Deputación Provincial da Coruña.